Gracias. Señor conselleiro, o establecemento do repago nos comedores escolares públicos, vostedes condenan unha vez máis as clases medias e populares do país, a xente do común. Teñen vostedes o descaro de presentar esta medida como unha medida distributiva e equitativa, cando a realidade é que unha familia monoparental un salario de 1.002 euros terá que pagar o comedor, e unha familia de dous proxenitores un salario de 751 euros cada un terá que facer fronte ao pago dos comedores. E terán que facelo a pesar de ser transportados ou residir a máis de 2 km do centro. Con vostedes remata, pois, o ensino como servizo público universal gratuito. Poden sentirse orgullosos. Para colmo de males, o señor secretario xeral anunciou a prohibición de empregar tapers nos centros de ensino, tendo que rectificar ao día seguinte. Solo faltaba que deixaran sin comer os nenos e nenas galegos que non puideran facer fronte a este novo gasto. Porque vostedes están a afogar económicamente as familias galegas. Unha familia con 1.500 euros de ingresos terán que facer fronte á hipoteca ou ao lugar da súa vivenda, ao repago dos medicamentos, á subida do IVE, ao repago das taxas judiciais, ao pagamento dos libros de texto e agora ao pago do comedor escolar dos seus fillos. Pode vostede imaginar o que isto supón? Pode imaginar o que supón para unha familia ter que escoller entre pagar a hipoteca ou a comida dos seus fillos? Teñen vostedes a indecencia. Señora Martínez, por favor. Señora Martínez, no me interrumpa. Teñen vostedes a indecencia de presentar por riba, de presentar esta medida como unha medida xusta e equitativa, cando a única equidade posible é a justicia fiscal. A única equidade é a que fai que os que teñen máis recursos paguen máis imposto, financiando así, con máis dinheiro, os servicios públicos que empregamos todos, todos, señor conselleiro. Pensa acaso vostede que unha familia que gana 4.000 euros lle importará pagar 4,5 euros polo comedor? Non lle vai importar. A que en realidad le prejudica é os que teñen os salarios máis baixos. Con esta medida de beneficios que teñen máis, é para que vostedes gobernan. A ver que acaba con un servicio público universal. A realidade do goberno do Partido Popular continúa con a súa política de privatización dos comedores públicos e de implementación dos chamados cáteres. Un servicio que, ademais de implicar unha notable pérdida da calidad da alimentación, supón un incremento dos custos e unha disminución no consumo de produtos locais do sector agroganadeiro galego. Con esta medida serán as familias as que paguen con seus cartos a deficiente xestión deste servicio por parte da Consellería, o incremento dos custos, a privatización do servicio e o repago, esa triloxía a que nos ten xa acostumados este goberno. É consciente, señor conselleiro, é consciente este goberno das dramáticas consecuencias que terá para as clases populares deste país, a medida que ven de adoptar... Gracias, señor Vázquez.